He de agradecer que todas as persoas aquí presentes compartan esta sala con nós, xa que así temos a oportunidade de transmitir a mensaxe que Terra Galega da mellor forma posible. Perfectamente vosotros podéis estar aquí y nosotros ahí abajo. Creo que se nos ve que somos personas normales y corrientes. Personas que estamos hartos, cansados de promesas incumplidas, de clientelismos políticos, de amiguismos, de caciquismos y sobre todo de las mentiras. Queremos una sociedad gallega plural, donde todo el pueblo esté representado y queremos erigirnos en voz del pueblo, en la voz de la calle. En la Xunta, el bipartito multiplicó por 2 los problemas que dejó el PP de Fraga, así como el gasto, los amiguismos y los caciquismos, y aquí en La Coruña pues todos lo sabemos y todos lo vemos. Aquí hay una falta de coherencia y una desatención y de seguimiento a la inquietud del ciudadano que es temible e increíble. Y en cambio no se hacen las cosas que de verdad a nosotros nos importan, que es crear empleo, una economía fuerte y que la gente pues viva bien. Aquí todo el discurso político de los sitios donde gobiernan pues los 3 grandes partidos se basa, parece, en hacerlo bonito, pero como todos sabemos, de la belleza no se vive ni se come, ¿no? Entonces nosotros creemos conveniente la necesidad de un nuevo proyecto con personas nuevas que de verdad innoven, porque las personas que llevan 30 años prometiendo el cambio y no han cambiado nada, nosotros consideramos que no serán capaces de cambiar nada. Estamos en unha época en que mandan os medios de comunicación, están casi todos amarrados por inversións e por diñeiro que lle mandan os grandes partidos en publicidade, moitas vallas, moito diñeiro, xente moi guapera, preparada, etc. Eslogans, non penses, non caviles, non haya debates, vota estilo marketing, consume Coca-Cola, vete a McDonald's, é parecido, e que todo siga como está. E, por lo tanto, é moito de agradecer que esteades aquí. Nos non nos queda máis remedio que ir recorrendo pobo a pobo, barrio a barrio, esta provincia da Coruña, esta Galicia, en cara a algo que vai a estar aí e que dentro do día 1º de marzo nos van a dicir a todos, nos van a pedir o máis importante que podemos hacer na vida democrática, que pedirnos un aval bancario. Temos que facer un aval, temos que ir ali como notario cando faz un poder para que alguén despois goberne en nombre de nós. É dicir, Galicia é un país, como sabedes, forma parte do Estado español, nosotros eso non o negamos, por lo tanto somos europeos por tradición, por historia, pero somos españoles, pero que non queremos ser, e o que non debemos de aspirar a que na nosa terra, no noso piso, para entendelo dese edificio, podamos vivir o máis dignamente posible. Hoxe, me parece, onte na prensa, viña o número de lectores que tiña Galicia en España fora de Galicia. Me parece que eran 350.000. Isto é increíble, non? Dentro do Estado español. Claro, é normal, pregunto yo a un pai, a un xoven que está aquí, que fixeron os estudios, onde están as empresas, onde está quen o poda recorrer. Que a universidade, que se fala de idelo, vive de espaldas a realidade e así fai que teñamos que emigrar. Parece que nos condenan a estar de algún xeito resignados, non se pode facer nada, pasamos tanta fame que, eu que sei, nos dan as migajas da mesa e somos como os cas lambendo esas migajas e xa nos parece que acabamos de comer un festín. E eu creo, e nós creemos, e hai moita xente que o cree consciente ou inconscientemente, que Galicia ten outro destino. Nós temos enerxía, temos portos, producimos máis do 60% da madeira do Estado español, nosa gandería supón aproximadamente un 50% do Estado español, temos diñeiro, o aforro galego é dos máis altos do Estado español, o que fai falta é ter a fortaleza e a decisión política de usar esas fortalezas que temos para poñer a andar este pueblo. E para usalo non hai outra forma que organizarnos, chamémoslle formación política, chamémolles Asociación Galegas de Veciños Afectados pola Política, a mí tanto me dá, poñedes o nombre que queirades, pero non hai dereito a que lle transmitemos aos fillos e aos netos o que hemos sufrido nós para salir adiante. Entonces queremos, en primer lugar, estos Lópeces, estos nombres normales, poñer en marcha unha corriente nova, unha vía nova
que digamos basta a unha situación que ten remedio, usando, como dixen antes, as nosas fortalezas e as nosas posibilidades. E esta corriente nova, lle chamamos Terra Galega, somos un partido de centro, no que se chama o abano político, é dicir, moi liberales no que é a creencia na libertad das persoas, na libertad dos povos, nas libertades individuales, un partido que está en contra da violencia, que pida pola paz, solidario, galeguista, porque nace e morre en Galicia, e que temos por obxectivo cambiar a política galega e normalizar ese menú ofrecendo esta alternativa que non está ofrecida no momento en que un vai a coller a papeleta para votar. Nós estamos para dicirvos que hai unha Galicia distinta e que a Galicia é posible, que temos todo e que temos que ter autoestima en nós mesmos. Xosé os dixo por encima o que é un programa basado en 3 eixos fundamentales. Primeiro, non derrochemos os cartos. A segunda columna é que hai viabilidade de invertir en proxectos económicos activos. Temos que intentar poñer as condicións básicas para que se rompa o ciclo que estamos ahora, es decir, facilitar ao sector empresarial con axudas financieras, con axudas, digamos, fiscales, regalándolle o terreo o que faga falta para que Galicia produzca o que ela ten xa de si en materia prima, que a transforme, etc., e catemos recursos alleos en loita e impulso con outras zonas de España e ahora con mercado globalizador, con China, etc. Este gobierno bipartito é tan tremendo que en 4 anos non fixo 1 metro cuadrado de chan industrial. Tamén, nos o que digo é todo do periódico, non hai, lendo con objetividade. Tuveron que irse máis de 102 empresas, máis de 110, ao norte de Portugal, porque aquí non hai 1 metro cuadrado de chan industrial. Tercer proxecto, un plan de desarrollo da nosa terra que non existe, que teña en conta que todas as comarcas, todas as de Galicia, teñen súas fortalezas, todas as do interior e as da costa. Non hai dereito a esta Galicia de 2 velocidades. Por lo tanto, necesitamos urxentemente cambiar o rumbo, porque na historia o rumbo tarda en cambiarse e hai que tomar medidas. Aforro, inversión activa e aproveitar os emprendedores. Nós estamos encantados de estar aquí, en esta ciudad que me acolleu cando eu tiña 13 anos. Estamos aquí en unha ciudad que ten que ser orgullo en Galicia, donde se fundou Irmandades da Fala na Coruña, ten unha historia profunda. A Real Academia Galega se fundou no ano 1906, o primer periódico en galego saleu daqui. Eu os quero animar a que embarquedes con nós, a que as nosas cidades a remar e a remontar esta corriente tan forte que nos quere facer retroceder. Non queren que se escoite ningunha voz no Parlamento galego para cambiar o rumbo. Así é moito mellor. Entre os pecados que ten o PP e que non se arrepinteu nunca, como Gallás, e podo falar historias, non poden ser a voz que lle faga a oposición a este binomio. E o binomio, un madrileño e outro que desde que deixou a chaqueta de pana e puso corbata, é como o rico novo que comprou o chino e anda chino, enseñando pola feira a donde vai aquel BNG que dicía autopistas non, viva Galicia ceibe socialista. Nós temos fe en vos e esperamos que vos teñades fe en nós e todos xuntos cambiemos e votemos fora ou polo menos que entre aire para que aquel cheirume que hai no Parlamento se despexe. Moitas gracias.